Manel Cráneo, moi boa tarde. Moi boa tarde, como estamos? Moi ben, antes de que nos expliques porque empezamos hoxe coa banda sonora de Willow, que algúns a recordaremos, outros se cadra non saben de que estamos falando, non marchas daqui hoxe sen contarnos como che foi e que viches no Cómic Barcelona, ese gran salón, un dos eventos importantes da banda deseñada na península, con permiso da nosa Viñetas, que pasou por ali que presenza galega houbo este ano no Cómic Barcelona, nesta 43 edición. Pois polo tempo que temos sempre aquí centrareme só na presenza galega no festival e bueno, a verdade é que como sempre houve sesións de firmas dos autores nosos máis asentados como Miguel Ángel Prado, David Rubín, Emma Ríos. Celebramos tamén novos fitos, non? Como ver autores galegos que se van sumando cada ano nas actividades desta feira, Alicia Jaraba, Luis Jan ou Xia La Rosa firmando ali os seus libros, e houve tamén autores visitando a feira xa a modo persoal ou para moverse por ali, como Mariano Casas, Jacobo Fernández, Brais Rodríguez. Houve moito alumnado este ano tamén de escolas de artes galegas que por primeira vez levaron a escola Ramón Faíl de Ourense a Pablo Picasso da Coruña, pois alumnado de profesalía, disfrutar e meter ali as novas xeracións. E houve tamén un stand da Xunta de Galicia por segundo ano consecutivo, non, para a promoción de BD galega, e ali celebráronse algúns talleres, actividades con autores, e presentouse pois isto cartel do Viñetas 2025 realizado por Rubén Rial. E eu quero destacar a decoración deste stand. Para min o máis lindo que había este ano aí era o stand este de Galicia. Recreaba unha nave espacial, un deseño moi chamativo, ilustrado pola autora pontevedresa Paula Chisair, que impartiu tamén ali un obradoiro de BD, un stand maravilloso, a verdade. E logo nesta edición de Barcelona Cómico tivemos tamén dúas autoras galegas nominadas ao premio de autora revelación, que este ano eran 5 mulleres as nominadas, son mulleres, moi ben, e estaban aí Pepa Prieto, Aldara Prado, as dúas da Coruña. O premio non veu a parar a Galicia, por desgraza, esta vez, pero bueno, xa estar aí é un premio xa, non? Iso xa un premio a celebrar para o cómic de orixe galego, claro que sí. E logo en liñas xerais unha recomendación, debuxar e pensar, a exposición de Chris Ware no CCCB, unha mostra que se poderá visitar ata outubro, que paga moito a pena, tanto de contido como a de deseño e montaxe, un espectáculo gráfico con obra original dos mestres que revolucionaron a narrativa gráfica indo máis alá pois das limitacións técnicas que ofrece o medio. É unha oportunidade única de gozar do cómic en pura esencia. A exposición no CCCB de Buscar e Pensar de Chris Ware. Pois ides por Barcelona antes do outono, xa sabedes, non perdades esta recomendación que nos fai Manel Cráneo. Agora que falábamos de autoras novas, hoxe tamén traemos un autor de 24 anos que ten xa nas librarías o seu primeiro cómic. Preséntanolo. Pois sí, chamase Tiago Delgado, a moita xente non lle sonará o seu nome, pero espero que a partir deste mes empece a sonar. Efectivamente, ten 24 anos de idade, estudiou na Escola do Garaxe Hermético en Pontevedra, non? En a actualidade sigue estudando aínda a organización de actividades juvenis de tempo libre, e o compaxina pois con algún encarguiño de ilustración, empeza a moverse e estrease xusto este mes como autor completo de BD co libro A busca de Muncho, da man de Antela Editorial, que nos está dando moitas sorpresas a nivel editorial de banda deseñada últimamente, non? Trátase dunha obra curta, divertida, con moita cor para público infantil, con un estilo de debuxo moi cartoon, non, que o autor confesa ademais ser moi fan deste estilo, e unha lectura, a verdade, que amena, áxil, ben narrada para ser a ópera prima dun autor tan novo, e usa unha fórmula pois moi recorrida en grandes clásicos da literatura como O Señor dos Anéis ou Os Músicos de Bremen. É unha historia de aventuras, por eso Willow, non, ese perfil de historias. Neste caso, mucho un gato, non? Unha persoa, un gato, unha historia antropomórfica, non? Un gato que se ve envolto nunha aventura iniciática do típico heroe que parte do seu fogar, unha misión así como inesperada, que vai a levar a coñecer pois, unha serie de personaxes que se van sumando polo camiño, non? Isto é un clásico ata formar un equipo moi diverso, en que cada personaxe ten a súa personalidade, as súas cualidades, e que fan que o conxunto, non? Con esa suma de cualidades funcione. Unha aventura que ten un final, por certo, moi divertido, agora falaremos con él, porque é unha pelexa épica, pero non con espadas e escudos. Aquí as armas son as palabras, e temos un final que é unha loita verbal con rimas, o que aquí chamaríamos unha regueifa. O sea que é un xeito moi original e pacífico de resolver un conflito armado nunha aventura dun cómic. Pacífico sendo un gato protagonista, non sei eu. Tiago Delgado é autor da Busca de Muncho. Que tal, Tiago? Hola, boas tardes, moi ben. As aventuras dun gato que non atopa o sombreiro na casa e ten que ir á súa procura, ti non terás gato, logo? Ainda non, pero nos días que
que están pasando, cada vez é algo máis posible. Pois pensei que se cadra viña daí a inspiración para Muncho, pero xa vexo que non. Todo o contrario, creo que Muncho será a inspiración para acabar tendo un ou varios gatos. Pois, como surdiu a idea de Muncho? A idea de Muncho surdiu como un proxecto inicial no que estábamos traballando cando eu era alumno na escola, no Garaxe Hermético, no segundo curso. Foi un proxecto que comezamos todos como clase, simplemente pois tiñamos que compartir ideas e comezar a traballar en cómics dirixidos ao público infantil. Eu estaba un día pois facendo bocetos, cando aínda non tiña unha idea clara da historia que quería contar, fixen bocetos de personaxes aos cales eu quixera debuxar e reflexar nesas páxinas. E o primeiro que debuxei, que dixen, teño que debuxalo de novo, teño que buscarlle outro ángulo porque gústame, pero non estou de todo seguro. Foi Muncho. Foi o gato que remataría converténdose en Muncho. Moi ben, ten estrutura de conto... perdón. Non, te decía que ten estrutura de conto popular, a historia, como moitas obras literarias, non? Este grupo de personaxes que se van xuntando polo camiño en medio dunha aventura. Inspirouche algunha obra en concreto destes clásicos literarios que usan esta fórmula, quero decir? Sí, a ver, tanto contos populares, non sei se subliminalmente estiven pensando neles, pero dende logo cousas como, pois, por exemplo, a obra de Tolkien inspiroume moito en reunir este grupo de personaxes distintos, con habilidades diferentes, reflexar as súas personalidades, pero tamén os cómics de Hilda foron unha inspiración para o estilo, o ambiente máis natural, e buscar tamén este ángulo de que pois todos eles son criaturas, digamos, sobrenaturales dun xeito ou do outro. E logo, pois, pola televisión unha grande inspiración, que tamén nos cómics, nos tebeos que fixeron desta serie, foi Hora de Aventuras. Claro. Pois, Tiago, Muncho é unha fábula antropomórfica. É máis doado humanizar animais e obxetos que debuxar humanos? Para min, no estilo ao que estou máis acostumado agora, diría que sí. Diría que, por lo menos, no momento no que comecei a traballar en Muncho, prefería moito máis antropomorfizar cousas que facer humanos. A día de hoxe non descarto a posibilidade de ver figuras máis humanas no mundo de Muncho. Se o redebuxara, quizáis habería cousas distintas, pero estou moi contento. Dende logo, pouco cambiaría. Sen dúbida quedou fermoso, moi divertido, como decía ao principio. Mira, é unha cuestión para os autores da tua xeración, a tecnoloxía, pois, nos procesos creativos é básica, non? Está xa estandarizada. Ti traballas algún papel ou vas directo a crear na pantalla? Como foi o teu proceso creativo e artístico nesta obra? Sobre todo, traballei os deseños de todos os personaxes primeiro en papel. Dediquei un proceso unhas cantas semanas, senón quizáis mes ou mes e medio, a traballar todos os personaxes que eu quería que aparecesen no cómic, salvo un que non aparece ata pois finais do TVO, aparece nas últimas páxinas. Ese é o único que traballei máis adiante, pero todos os Muncho e os seus compañeiros si os traballei moi dedicadamente en papel. Tamén escribín pois a escaleta máis básica no principio en papel, pero logo cando adaptei o guión digitalmente, o último proceso que fixen enteramente en papel, digamos de forma analóxica, foi o storyboard, que o fixen todo en papel. Despois, pois, tiven que digitalizalo para que se poidera ver mellor, e agora de entintar, darlle cor, todo o proceso fixen digitalmente. E sen destripar moito do final, se nos contaba Manel que hai unha pelexa de rimas. Non sei se a orixe era do rap, da regueifa, das dúas cousas. Exactamente. Sí, a pelexa foi unha solución coa que dimos entre Antela e máis eu, porque eu estaba contento coa un lixero, digamos, spoiler, como se di agora, pero a pelexa originalmente tiña outra resolución, ou digamos, non só a resolución, senón a pelexa tiña lugar de outra forma.
pasaban outros xeitos, pero ao falalo con Antela chegamos á conclusión de que era mellor dar un toque quizáis máis na onda cómica e verbal do resto do TVO, e plantexelles a opción de que fose, ademais de un conflicto verbal, que fora todo rimado. Acabamos con esta rexeita. A busca de Muncho, esta primeira obra de Tiago Delgado que publica Antela Editorial, ese que se tedes que regalar a xente de fora, tamén a tedes en portugués e en castelán, por certo, ademais da edición original en galego. Está xa nas librarías e seguro que Tiago xa anda pensando novas aventuras para este nicho, así que esperamos terte aquí a xiña falando de novas obras túas, Tiago. Desde logo, o prazer sería todo mío. Que deixa aquí un compromiso. Hai compromiso, Tiago? Home, eu teño moito compromiso agora. Eu quero seguir traballando con Antela e quero seguir facendo historias de Muncho. Digamos que teño xa pinceladas de fondo. Quedou aquí na radio. Moitas grazas, Tiago, e moita sorte no camiño. Grazas a vostede. Hasta logo. Grazas, Albertas. É que a xente de 24 tratanos de vostede porque somos xente de idade, fan ben. Manel, moitas grazas por descubrirnos un novo autor. Encontrámonos de novo o próximo mércores. Claro que sí, saúde, viñetas. Ata a semana que ven.